La educación acumula 34, prácticamente a consellería que máis queixas acumula e que máis falta de colaboración ten co propio valedor do povo, non? Nun ámbito, por exemplo, no que na infancia ten moitísimo que facer. A pobreza e a pobreza infantil fundamentalmente é un tema incómodo para o goberno galego. E o que non pode ser que dende un punto de vista partidista se agochen os datos da pobreza porque evidentemente non avalan a política do goberno galego. Nos entendemos que se teñen que incorporar o debate político, pero non partidista, estes datos, e este informe é contundente neste sentido, para artellar medidas claras. Non se pode articular medidas para convertir a pobreza infantil se non temos datos claros do estado da cuestión. Eu creo que hai que avanzar nese sentido. O informe do Valedor do Pobo é un informe aberto, no sentido de que se vai ir completando, pero o goberno galego ten que poñerse as pilas neste sentido, porque cada mes, cada día que pasa para moitas familias é un auténtico drama, non?